O sector naval non pode desaparecer de ningunha das maneiras. O día 17 decidirán unha cousa ou outra. Nos, e eso sí que o garantimos, e o decía antes Antonio, nos imos estar aí a seguir reivindicando que o sector naval se poña en marcha, se tome a decisión que se tome. E se é preciso, iremos, lóxicamente, a medidas moito máis drásticas, como anunciaba o compañeiro, como non unha folga xeral na comarca de Vigo, non? E como non o mellor que poda incluso achegarse a ser unha folga xeral no conxunto da Galiza. O sector naval en este momento non afecta única e exclusivamente a Vigo, sino que tamén, como sabedes, afecta a Ferrol, non? E a zona toda do norte do noso país, non? Por eso entendemos que ten que ser unha movilización de todos e de todas, que aquí xa non hai ningún tipo de excusa. O nos sale ben esa manifestación e Vigo dá resposta para que aquí se paralicen todas as medidas que se están tomando dende a Unión Europea, o senón o noso futuro vai a ser moi complicado, non? Mañán ás 8, dende a Praza dos Cabalos, dende a Praza de España, nos movilicemos todos e todas, en xeral, dá igual do cor que teñamos, pero é importantísimo que unha sola voz en este momento sí que defenda o que vai a ser a comarca.